Ola, son José Luis Armada Castro, actual alcalde de Cariño e candidato á alcaldía polo PSD-PSOE nestas eleccións. Na legislatura esta que acaba de rematar podemos facer un balance altamente positivo na medida en que afrontamos prácticamente as carencias que tiñemos en casi todas as áreas. Podo citar, por exemplo, o Centro Social de Maiores, a recollida de lixo en todas as parroquias, traídas de augas, alumeado público, locales sociales. Por exemplo, dentro da capitalidade podíamos destacar como obra singular esta piscina que temos aquí ao fondo, que funciona na súa totalidade con enerxía solar térmica e logo con parque solar fotovoltaico que é como que prácticamente contribuye a xerar a enerxía necesaria para o funcionamento dos aparatos eléctricos da piscina. Eu penso que esta obra, casi me atrevería a decir que é a única en Galicia que funciona na súa totalidade con enerxías alternativas. Por lo tanto, destacar ese apartado pola importancia que ten cara á viabilidade económica destas instalacións. É dicir, en Cariño, os pilares fundamentales sempre da economía foron as fábricas de conservas, o mar, e entendemos que hai que seguir potenciando eses sectores, pero tamén é importante a diversificación. E nese sentido, bueno, pois tivemos proxectos tamén creo que novedosos, como é a Aula do Mar, que temos aquí ao fondo, a ruta de senderismo, e un etcétera de actividades que, bueno, que contribuyen de alguna maneira a impulsar novos sectores da economía local. Este barco que fai visitar os acantilados do Cabo Ortegal, a Garita de Herbeira, que son os acantilados máis altos de Europa, e logo fai salidas habitualmente con ornitólogos e, bueno, e xente que lle gustan as aves. A actuación máis importante que fixemos foi a recuperación de Cariño cara ao mar. A construcción do paseo marítimo pretendíamos que fora un punto de encontro e ao mesmo tempo recuperar a fachada marítima. Eu creo que hoxe se pode constatar que foi unha boa idea, non? Temos así por orden o polideportivo, a Casa de Cultura e Biblioteca, logo están as Casas dos Mariñeiros, a continuación, bueno, hai varios parques, logo temos o Centro de Saúde, a Capitanía Marítima, o Mercado Municipal, a propia Casa Consistorial e unha serie de xardís. Eso conforma unha zona prácticamente de recuperación total, unha concha onde en poucos sitios tamén se poden ver os edificios públicos prácticamente na primeira línea. A Casa Consistorial que temos aquí ao fondo, acabamos de inaugurar o Centro Social de Maiores, é un edificio que, bueno, tuvo un éxito rotundo, unha pola ubicación que ten na fachada marítima, outra pola accesibilidade e a ubicación na que se atopa, non? Estamos tamén a punto de rematar o que é o auditorio municipal, con cabida para 200 butacas, que tamén vai ubicado no baixo deste edificio. E logo hai o que son todas as oficinas xerais que albergan prácticamente o que son os servicios administrativos do Concello. Nesta legislatura que entra, sería fundamentalmente en completar servicios que a día de hoxe carecemos, como por exemplo pode ser a gardería infantil, o Centro Social de Maiores, a residencia, o centro de día, bueno, e algunhas infraestructuras que aínda quedan por facer. Cito a título de exemplo o polígono industrial, sin o cal creo eu que é dificilísimo o desenvolvemento futuro de Cariño. As infraestructuras, por exemplo, viarias, estaba contemplado no plan MOVE, a estrada Mera Cariño, que, dito sea de paso, este goberno do PP xa sacou. É dicir, é un tema que temos que retomar e reivindicar, porque o desenvolvemento portuario e o desenvolvemento local, dende logo, é imprescindible esa vía de potenciar o sector pesqueiro. A día de hoxe entendemos que non está funcionando nada ben a cofardía, polo tanto o sector de mar está sofrindo unha crise como nunca sofreu. Están tamén o sector marisqueiro, o sector do percebe, da baixura, que eu creo que requiere políticas adecuadas para impulsar ese sector. Logo hai un sinfín de políticas, tanto de formación como que poden incentivar o emprego, que evidentemente teremos que desenrolar nesta legislatura.